moi bo día a todos e todas. Moitísimas gracias por acompañarnos nestes primeiros días xa de setembro, reincorporados a algúns das vacacións. Damos a inicio a un novo curso político e facémolo do mellor xeito posible, gobernando Galicia. Demostrámolo o pasado domingo en Cerdedo Cotobade, acompañados de máis de 2.000 persoas. A chuvia non impediu que puidéramos reunirnos e demostrar que somos o partido que máis se parece aos galegos e as galegas. Celebramos a normalidade extraordinaria de Galicia, a da comunidade que aproba os seus orzamentos ano tras ano, cando toca, e que segue construindo vivendas e hospitais, tendo todo disposto para o comezo do curso escolar, ampliando as prestacións de dependencia ou construindo máis infraestructuras. Celebramos que Galicia goberna. Durante este verán, a pesar das circunstancias, demostrouse precisamente iso, que Galicia goberna. A nosa comunidade tivose que enfrentar a unha ola de incendios extraordinaria. Moi por enriba de calquera previsión que se puidera facer, con lumes de sexta xeración inexistentes ata agora e, en gran parte, provocada por uns incendiarios aos que hai que perseguir. E ante unha situación extraordinaria, a resposta tamén foi extraordinaria. Co maior dispositivo da historia de Galicia, con axudas completas e rápidas, e cun equipo e un presidente, Alfonso Rueda, que estivo donde tiña que estar. Desgraciadamente, en fronte, pois temos a unha oposición que xa tiña escritas as súas conclusións e os seus ataques á intelixencia e insultos á intelixencia dos galegos antes xa de que empezara a vaga de fumes, como ocorreu sempre. A oposición, primeiro, quiso unha comparecencia e, como vai ter, pois agora pasou o capítulo da petición de dimisión. Que sorpresa! No dicionario da oposición galego hai 3 palabras que se repiten constantemente cando falan da Xunta ou do Partido Popular. Non, manifestación e dimisión. E poderíamos engadir confusión e revolución. E con iso arranxan todo, sen necesidade de analizar cada situación. Aínda non me creo que en plena vaga de lumes, o 21 de agosto, o Bloque Nacionalista Galego pensara só en organizar manifestacións e en saír á rúa cas súas bandeiras. Por certo, como invitados estrela, Abel Caballero e Yolanda Díaz, que pensaron antes na política que nos galegos e nas galegas. Ao mellor, esa barbaridade de convocar manifestacións en plena vaga de lumes sí que merecía algunha dimisión. Que casualidade que cando se trata da corrupción do PSOE, da quita da débeda ou de exixir máis medios ao Goberno central, aí Ana Pontón e Besteiro non chaman a rebato. Pero en política é fácil distinguir a quen quere buscar solucións e a quen só pretende enredar. Todo o mundo que traballa pois ten acertos e erros e a Xunta tamén os ten, porque traballou. A próxima semana, no Parlamento, veremos quen trae propostas útiles e un discurso constructivo e quen ven únicamente con dogmas de fe ou consignas que lle envían doutros lugares, así como o tradicional discurso apocalíptico e catastrofista. Nós témolo claro. Co Partido Popular de Galicia, Galicia goberna. Co presidente Rueda, Galicia goberna. Cando hai unha situación extraordinaria, Galicia goberna. Cando hai que xestionar e propoñer solucións, Galicia goberna. Cando se trata de escribir o futuro da nosa terra, Galicia goberna. Por certo, non vin esta semana unha soa crítica ou manifestación polo feito de que un presidente dunha comunidade autónoma se reunira cun prófugo da xustiza. Se esta é a normalidade
que queren o Partido Socialista de Galicia e o Bloque Nacionalista Galego, apaga e vámonos. A súa normalidade tamén parece que vai de lanzar bulos sobre a quita da débeda. A ver se se enteran, eses cartos non se poden usar nin para gasto social, nin para as axudas aos incendios. Non se pode. Por que enganan así aos galegos? Miren, a condonación da débeda é un fraude, un negocio ruinoso para Galicia e que só vale para beneficiar a estes dous, os da foto, os da reunión. Miren, o único que quere Sánchez é que todas as comunidades autónomas paguemos os compromisos que adquiriu de xeito unilateral co independentismo catalán. E claro, aquí en Galicia, os fans de Sánchez, do PSDG e os seus socios do BNG están encantados. Para Galicia é un negocio ruinoso, porque Galicia tería que asumir uns 600 millóns de euros de débeda procedentes de outras comunidades cos seus correspondentes intereses. Todo se entende mellor cos datos. Miren, a cada galego se lle reduce a débeda autonómica en 1.477 euros, pero cada galego pasa a asumir da débeda estatal 1.702 euros. É dicir, cada galego tería que pagar 225 euros máis e non estamos dispostos a que se nos castigue desta maneira. Por tanto, e por iso, Galicia xa anunciou que non vai acudir a este mecanismo. Pola miña parte, máis nada, se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición. Mire, o presidente Rueda estivo ao pé do cañón no minuto cero no CECOPI, estuvo cos afectados dos incendios, estuvo en todos os incendios, estuvo ali, coa xente, co dispositivo, coa organización e coordinación de todo o sistema. Se mal non recordo, no ano 2006, o señor Touriño estaba de vacacións e seguiu de vacacións. Esa é a gran diferencia. En todo caso, non sei se cree vostede que debería haber un cambio, por exemplo, na Consellería de Medio Rural, que, ao fin e ao cabo, é a que directamente xestionou tanto os dispositivos de extinción como o previo de intervención, e desde o Partido Popular entenden que está legitimada a señora Borja para continuar no cargo. Mire, neste momento estánse a analizar as causas dos incendios e haberá que chegar a conclusións. En esas conclusións haberá que ver se é necesario facer algunha modificación legislativa, se hai que facer algunha modificación na línea dos medios, porque estamos falando de incendios de sexta xeración que superaron, como din os expertos, calquer previsión e, por tanto, esas causas hai que analizalas e hai que analizar tamén se a estrutura de goberno é axeitada para enfrentarnos a esta nova situación de incendios. Por tanto, primeiro hai que analizar as causas, despois tomar decisións, insisto, en todos os ámbitos, porque das catástrofes hai que sacar conclusións e mellorar sempre que se poda. Estas conclusións, estas análisis das causas, non podería haber unha comisión parlamentaria? Agora que se solicitou unha comisión de investigación, non sei se o PP estaría disposto a aceptar unha que fose non de investigación, igual de estudo. Mire, o Bloque Nacionalista Galego a verdade é que demostrou moi pouca coherencia. Primeiro pediu a comparecencia do presidente. Cando se lle dou a comparecencia do presidente, dixo que non lle valía. Dixo, entón, a dimisión do presidente. Despois de pedir a dimisión do presidente, dixo que propoñía 50 medidas para, non sei moi ben, para que as puxera en marcha o presidente dimitido ou quen. A verdade é que a orde
dos factores, neste caso, si altera o produto. Pero o Partido Socialista dixo que non quería pedir unha comisión de investigación porque, total, xa nacería adulterada e o Partido Popular a manipularía. Claro, o Partido Socialista ten 9 diputados. Para pedir unha comisión de investigación precisaría de un quinto do número de diputados na Cámara, que son 15, por tanto, non a pode pedir. E o Partido Socialista dixo que pediría unha comisión de investigación. Mire, nós analizaremos a situación e tomaremos as decisións que sexan mellor para evitar que no futuro poida acontecer algo así. Na vaga de lumes do ano 17 xa houve unha comisión de estudo que acabou con ditamen de conclusións que están cumplidos en máis dun 80%. Por tanto, é bo facer reflexións, é bo escoitar os expertos, é bo escoitar opinións. O que non é bo é a crítica pola crítica, o que non é bo é pedir dimisións cando non sabemos tampouco onde estaba a señora Pontón, porque apareceu 5 días despois. Tamén podería decir ela onde estivo. Estaría ben que nos contase onde estaba de vacacións e por que non as interrumpiu. En fin, creo que hai que ser construtivos. Creo que é importante que entre todos construamos o futuro de Galicia para evitar que isto volva a suceder. E, por suposto, con propostas en positivo, e todas as que sexan en positivo e con ánimo construtivo, pois, lóxicamente, todos estaremos dispostos a escoitalas. O primeiro momento onde vamos a ter esa oportunidade de ver aos grupos da oposición cal é a súa proposta será no pleno da semana que ven, na comparecencia do presidente. E aí veremos quen fala con tono construtivo e quen fai propostas en positivo e quen ven co seu discurso apocalíptico, de Galicia catastrofista e que nunca ven unha oportunidade no futuro de Galicia. Por tanto, nós, en ese sentido, estamos dispostos a seguir traballando en positivo por Galicia. Mire, no Partido Popular traballamos sempre por intentar seguir gobernando onde gobernamos, facer as cousas ben para que os veciños e veciñas sigan confiando no noso proxecto político e ofrecer unha alternativa ali onde non gobernamos. É verdade que en moitos sitios non gobernamos porque hai un pacto de perdedores, vemos concellos que gobernan 2 concelleiros, frente ao mellor 5 do PP, ou o Concello de Santiago, onde temos 11 concelleiros e goberna o Bloque con 6. Claro, estos son anomalías, porque realmente despois vemos a incapacidade para xestionar o día a día, e por iso, esas mocións de censura que se fixeron sempre van na liña de mellorar a vida dos cidadáns, porque neses pactos de perdedores despois teñen liortas e teñen bloqueados os concellos. E os veciños e veciñas non merecen gobernos que bloqueen, senón gobernos que xestionen o día a día e resolvan os seus problemas, que para que, en definitiva, nos votan os galegos e galegas. Mire, eu son santiaguesa, vivo en Santiago e vexo como está a miña cidade. E non só comparto o que di Borja Verea, senón que comparto o que din miles de compostelanos que cada día van polas rúas e ven como está cada vez máis sucia a cidade, que ven como non avanzou absolutamente nada a cidade, que ven como non hai ningún compromiso electoral da señora San Martín cumplido, que ven como a falta de xestión é impresionante. Fíxese vostede, fale con calquera que tivera pedida unha licencia
simplemente para abrir un local ou unha licencia de habitabilidade. Estamos falando de 2, 3 anos. A señora Sanmartín non resolveu eso. A señora Sanmartín non resolveu absolutamente nada. E o único que hai é unha cidade cada vez máis en decadencia. E os compostelanos e os santiagueses estamos fartos de tanta política de dogmatismo e de ideoloxía. E o que queremos son solucións para a cidade e ter unha cidade do século XXI, unha cidade cosmopolita como é Santiago, non unha cidade pequena, e aquí vou a decir o mesmo que dixo Borja Verea, con un goberno que despreza o turismo e que está impregnado de turismofobia. Mire, Santiago é o terceiro centro de peregrinación do mundo e, por tanto, temos que sentirnos orgullosos del e non sentirnos desprezar ese sentimento que ten a xente que ven a Santiago. E iso que fai a alcaldesa do seu equipo, ese pequeno equipo que cabe nun pequeno coche, porque son 6 e caben perfectamente en un coche xa incluso de familia numerosa pequena, non xa das grandes, non? Chegalle o pequeno. Isto é unha broma, pero o que non é unha broma é o desastroso goberno que ten Santiago de Compostela. Entón, eu non é que este convencida, que estou segura de que Borja Verea vai a ser o próximo alcalde de Santiago, pero porque a cidade quere que sexa Borja Verea o alcalde e porque a cidade está fartos dun goberno que non fai nada pola cidade. Moitas gracias.